Toquemos madeira, estes enormes gatos negros convídanos a entrar no universo máxico das pócimas, os amuletos, a sal e os espellos rotos. Aqueles lugares máxicos, aquelas persoas sanadoras, aqueles espazos que sanaban, todo eso está no acervo cultural dos nosos maiores, e en estes momentos os nenos non teñen a máis remota idea de todas esas cousas, non? Entón queríamos afondar sobre todo para darlle tamén oportunidade aos avós que se solten un pouco e que lle conten aos nenos pois todas estas supersticións, aquelas cousas que daban boa sorte. Preto de 40.000 rapaces pasarán ata final de mes polo Salón do Libro, que mingua no tempo pero medran actividades. Hai programados ata 100 concertos, obradoiros, obras de teatro ou presentacións das últimas novidades editoriais. Na zona expositiva, Allos, Talismáns e Montañas Máxicas protagonizan os traballos dos colexios que colaboran. Esta maleta está chea de cousas que me deixou a miña avoa. Entre elas hai moitos, pero que moitos contos. A quen lle gustan os contos? Moi ben. É unha sorte que poidan vir os rapaces, tanto público aberto como escolas, a cada ano a toparse contos novos ou contos de sempre, porque xa como se está perdendo a tradición de contalos na casa, pois agora exercemos nós a labor deses avós que aínda quedan. O Salón do Libro tamén sae á rúa, vanse organizar roteiros para tentar afondar nalgunha das tradicións propias da cidade. Falamos dos bautizos prenatais na Ponte do Burgo, cando unha muller tiña problemas para ter nenos e tal, pois bautizaba o neno coa agua pura do río Lérez e esperaba na Ponte do Burgo a caída da noite a que chegara calquera persoa, convidaba a ser padriño da criatura e ese padriño bautizaba o neno. O lugués Paco Martín é o autor homenaxeado este ano. El, como tantos outros, demostrou que os libros son quen de conxurar todos os males, de facernos soñar e convertirnos en seres un pouquiño máis felices.